tamén temos os caciques que non fan máis que arrogar. Como cada ano, por estas entrañables datas do Nadal e do Ano Novo, que a alternativa para construir unha Galiza con futuro está aquí. Que os galegos non queremos nin tutelas nin tutías. Ti que tes banqueiro, ti que ten motes, roubarse los cartos, dime onde os tes, dime onde os tes. Que non che conten contos, Carretando, o podcast da política galega. Ti que ten motes. Benvidos e benvidas a Carretando, este podcast de divulgación politolóxica e xornalismo interpretativo en galego e sobre a política galega. Na nosa segunda ruta, na nosa segunda viaxe, miramos cara a xuventude e a xente nova para formular preguntas e intentar acadar respostas complicadas. Subirá a nosa autocaravana Daniel Castro, o deputado máis novo do Parlamento de Galicia en toda a historia autonómica galega, divulgaremos e tenemos un faladoiro con todos os membros do equipo de Carretando. Imos a indagar na mocidade como a suxeito político. A ver, de que equipo eres? Do Barça. Eres do Barça? Do Celta e do Bloque. Do Barça? Do Celta? E Bloque. Que rasgos políticos definen as novas xeracións? A xuventude máis política que antes sente máis interese por ela? Que pensan das institucións? Atopámonos na Praza 8 de Marzo, en Santiago de Compostela. Hai unhas cantas terrazas diante da autocaravana e a igrexa convento de Santo Domingo de Bonaval asómase por detrás das árbores. O nome deste espazo xa nos adianta unha das bandeiras xeracionais da mocidade, o feminismo. Coa información a que temos acceso, comprobamos que a xeración Z e a millennial gardan un forte compromiso moral e político coa igualdade de xénero. Segundo o Plan Estratégico da Xuventude de Galicia de 2021, a igualdade entre homes e mulleres é o terceiro aspecto máis importante para a mocidade galega, só superado pola educación e polo emprego. A nivel estatal, ampliando o marco e segundo o informe da xuventude en España de 2020, acontece exactamente o mesmo. 9 de cada 10 mulleres novas e case 8 de cada 10 mozos consideran que a violencia de xénero é un dos problemas sociais máis importantes. A defensa do feminismo e da igualdade real son unha bandeira transversal entre a xente dos 15 a 29 anos. A segunda é o medio ambiente. Medio ambiente e feminismo, igualdade e ecoloxía. Os datos neste caso para o total de España amosan que 5 de cada 10 mozos senten unha preocupación máxima polo medio ambiente. Contextualizando, é o 47% frente ao 17% dos adultos, é dicir, un abismo e medio. Semella que a defensa da igualdade e do respeto polo medio ambiente e a sostenibilidade son transversais ás xeracións novas e tamén interterritoriais. Non obstante, podemos engadirlle a mocidade galega se falamos da súa construcción identitaria o reto de conectar coa lingua do territorio. Naturalizar o proceso do neofalantismo será algo complexo pero definitorio no futuro. Terminar cos problemas de legitimación e de recoñecemento social. Aí atoparemos grandes debates na vida política da nosa xuventude. Ainda que poida parecer o contrario a primeira vista, a mocidade interésase máis pola política que antes. Duplicouse de feito o interese por ela en comparación coa década anterior, agora estamos nun 40%. O informe 2020 do Instituto da Xuventude afirma que os xóvenes están máis comprometidos coa política, pero moi distanciados dos seus representantes nas institucións. A mocidade entende a política como un instrumento de cambio, mellora e transformación social, pero non atopa satisfacción nas actuais institucións formais. O que temos entre as mans é, en realidade, unha situación estructural que pode traer grandes cambios na nosa forma de entender a vida democrática. Hai unha perda de fe das institucións liberais asentadas nos nosos sistemas, e o gran cambio é tamén o caldo de cultivo do futuro. Por que se erosiona esta visión das institucións? Que acontece cando a xuventude non se sinte escoitada e representada nos parlamentos e congresos? Este condutor da autocaravana non sabe dicir, sequera, se esta desconexión actual foi igual de intensa e sólida no pasado, a finais do século XX, cando todo estaba por facer. As leis, a Constitución, a liberdade de expresión e de información, a democracia. A mocidade cría nos seus representantes na súa nova estructura institucional? Esa é a gran cuestión.
Estamos a falar das xeracións que creceron e maduraron na gran recesión, na ruptura do sistema bipartito, na creación dun novo espazo gigantesco, sen límites temporais nin físicos, chamado Internet. Pregunto en voz alta a todos vos, participando na política podes contribuir a mellorar a sociedade na que vives? Bueno, en 2005, o 17,7% da mocidade española pensaba que era así, que a política melloraba a sociedade. No 2021, o 62% dos mozos pensa que a política mellora a sociedade na que vive. Cambios, transformacións. A política como a ferramenta de traballo. Rafael Pillado, o histórico sindicalista galego e secretario xeral do Partido Comunista de Galicia en 1979, amosa unha visión optimista da mocidade. Pillado expón: nesta realidade, temos a convicción de que as mozas e os mozos saberán asumir o compromiso moral e político de dotarmos dunha democracia real e avanzada fronte aos depredadores. A democracia real e avanzada do futuro terá que pasar previsiblemente por unha fase de adaptación aos procesos democráticos digitais e terá que conectar física e virtualmente coas necesidades e visións dos actuais mozos, que tamén estarán influenciadas pola actual crise. O futuro semella ser verde, feminista e digital. Entre eses tres eixos terá que moverse a próxima democracia. Tanta ansia de ganar, tantas ganas de humillar. ¿Cómo podemos llegar hasta tal punto de maldad? Cerebros rotos, marionetas en cabeza, todos unidos podemos vencer a un bestia, porque no represento, porque no representan, no represento, porque no representan. Que nos devoran lentamente a conciencia. Na mentres que continuamos o noso percorrido dende a praza de 8 de marzo cara ao sur, séntanse na nosa mesa compartida da autocaravana Adrián Vázquez, do noso equipo de xornalistas de Carretando, Yannick Juncal e tamén Julio Iglesias, os nosos politólogos preferidos. Toca profundizar na comunicación política e na relación dos partidos institucionais coa xuventude. De feito, imos comezar falando, Adri, da mocidade como suxeito electoral. Bueno, pois a primeira característica da mocidade, como un suxeito electoral, como un suxeito discursivo na comunicación política, é que se trata dun suxeito moi pouco interpelado. Isto débese a que un segmento da poboación cada vez menos relevante cuantitativamente debido ao avallentamento da sociedade. Por facernos unha idea, se nos enfocamos en Galicia, dos 2,7 millóns de habitantes que ten Galicia, só un 12% teñen entre 15 e 29 anos. Se temos en contra que en Galicia e en España vótase a partir dos 18, pois é un nicho electoral non moi buscado polos partidos políticos pola súa escasa relevancia a nivel electoral. Sin embargo, un estudo realizado polo Instituto da Xuventude, e como comenta a súa directora, María Teresa Pérez, ven a decir que esta escasa importancia que lle dan os partidos aos mozos non é correlativa, é dicir, os mozos están cada vez máis interesados na política, mais non na política institucional. Outra característica que podemos salientar da mocidade como suxeito político é quizáis un erro, unha contradicción, o feito de englobar a todos os cidadáns de entre 15 e 29 anos nun único suxeito, xa que trátase de xente con características moi diversas, con circunstancias moi diversas, pode ser a veces un erro englobalos a todos baixo un mesmo nome da mocidade que a veces se explica moi pouco. Comenta Adri que a xuventude ten un interese crecente pola política, pero non tanto unha conexión coa política institucional ou coas propias institucións. Yannick, Julio, aquí parece que existe unha participación non convencional da mocidade no eido político. Que nos podedes contar dende o vosso punto de vista? Bueno, a participación política non convencional, se damos definición a este termo, é considerada como a acción dos cidadáns nas diferentes formas de protesta ou, por exemplo, de manifestación política. Neste eido, se falamos de mocidade, a participación política non convencional é máis alta entre esta mesma nicho de población, non? Entre a xente moza. E aparecen manifestacións, marchas ou incluso confrontación coas forzas e corpos de seguridade do Estado en grande medida. Nestes últimos anos, bueno, pois expresouse con máis forza ou maior nitidez a súa participación, a participación non convencional dos mozos, non? Por exemplo, temos actos como 15M en España ou a Primavera Árabe en países como Túnez, Libia, Siria. E, bueno, un pouco as
as participacións políticas non convencional é entendida como a expresión juvenil que reflexa o poder da participación contraria ou un pouco distinta á política institucional. Se falamos desto último, agora mesmo afiliarse aos partidos políticos é a forma política convencional menos utilizada. Non? Os mozos xa non están tanto a carón dos partidos, senón que buscan as súas propias formas de representarse políticamente de xeito non convencional. Sí, na liña do que dicía Yannick, as formas de participación política non convencional son actividades ou modalidades de participación que non veñen estimuladas dende o Estado, senón que proveñen, mellor dito, da sociedade. Teñen como un obxectivo principal ou aspiran a transformar o sistema político ou algunha das súas estructuras no seu defecto. Ademais, son consideradas modalidades de participación máis recentes nas nosas democracias. E a pesar de que non é sinxelo delimitalas, sí que podemos establecer unha división entre as formas de participación política non convencional legais e as ilegais. Dentro das legais podemos encontrar accións tan cotiás como a recollida de firmas, manifestacións permitidas polas autoridades ou envío de cartas aos diferentes representantes políticos. E dentro das accións ilegais podemos facer unha subdivisión comprendida entre a desobediencia civil e a violencia política. Dentro da desobediencia civil atopámonos como accións de confrontación cas autoridades, como dixo Yannick antes, negarse a pagar impostos, bloquear o tráfico ou ocupar edificios. E xa dentro da violencia política, aquí temos que incluir accións que incluen dano físico a persoas e edificios, polo que podíamos incluir o terrorismo dentro desta categoría. A partir de aquí, pode xurdir a pregunta de se a violencia política é unha modalidade de participación na política, xa que isto pode ser algo moi controvertido. Hai algúns actores que pensan que en determinados contextos onde non hai un sistema democrático ou está instaurado un sistema autoritario, a violencia política sí que se pode considerar como unha forma de participación política, xa que non hai posibilidades de participar de outra maneira ou as diferentes formas de participar que existen son moi diferentes ás que coñecemos. Temos, por tanto, tamén unha certa evidencia de que hai unha desconexión dos partidos tradicionais, ou se queremos dicilo, das institucións formais, cos mozos, pero tamén coas novas formas de participación política. Este contexto, esta desconexión, levanos a preguntarnos unha cousa. Son estes dous elementos, esta desconexión, as principais causas dos problemas de representación que amosan movimentos como o 15M? Sí, eu creo que, por exemplo, a crise de representación que sufriu o Estado español xa hai un tempo foi unha das principais causas do xurdimento do 15M, que de feito un dos seus principais lemas era non nos representa. Por eso, gustaríame utilizar o 15M como un punto de apoio para tratar de explicar unha tipoloxía sobre a representación que elaborou unha teórica política alemá chamada Hannah Pitkin, na que dividía a representación en distintos aspectos. Ela diferenciaba a representación formal, a simbólica, a descriptiva e a substantiva. O 15M o que fixo foi poñer en cuestión todas e cada unha dos diferentes tipos de representación mencionados por Pitkin. Por exemplo, na representación formal, o 15M cuestionaba as regras fundamentais que daban acceso ás posicións institucionais ou de representación, como poden ser o sistema electoral, que dicían que favorecía o bipartidismo, non era todo o proporcional que debería ser e que, polo tanto, non era representativo da sociedade e que limitaba a democracia. No referente á representación simbólica, por exemplo, había un sentimento de rexeitamento respecto aos representantes políticos e mesmo aos diferentes símbolos nacionais como a bandeira ou a institución monárquica. No caso da representación descriptiva, había unha demanda da sociedade de que os representantes políticos se pareceran máis á cidadanía. Isto foi algo que recolleu moi ben Podemos, acuñando o termo de xente normal ou xente do común, e que levou tamén bastante ben á práctica, elaborando listas electorais moi diversas. Por último, no caso da representación sustantiva, existía unha demanda da sociedade de que os representantes actuasen en favor dos intereses da maioría social, xa que consideraban que únicamente facían políticas os distintos gobernos que había ata o momento para uns poucos, é dicir, para os bancos, para seguir alimentando o gran capital, etc. A maior destes tipos de representación que acaba de comentar Julio, tamén temos unha mocidade que é claramente ciberactivista, é dicir, que ten un vínculo entre política e internet moi claro, que conta con el. Por lo tanto, da man do ciberactivismo hai tamén unha ciberpolítica. Nesto, que penso que Yannick e Adri poden falarnos un pouco.
bueno, un pouco da man do avance da sociedade da información e da maior transparencia das institucións, como xa se comentou no outro punto deste podcast, debemos dar definición ao que é a ciberpolítica, algo que está medrando nestes últimos tempos. A ciberpolítica refírese ás novas formas de interacción que pode adoptar un goberno cos cidadáns ou uns partidos políticos da oposición ou os cidadáns propios dun réxime político co resto de cidadáns do mundo. E podemos poñer algún exemplo galego. A Xunta de Galicia vemos como cada día ten maiores políticas de transparencia, podemos consultar o seu portal a través da internet ou incluso partidos da oposición como o PSDG ou BNG ou partidos extraparlamentarios fan a súa campaña a través de redes sociais ou da internet para poder chegar ao seu electorado. En canto a actividade política que se envolve no ciberespacio, permite, un pouquiño que as institucións, as entidades e as persoas e outros colectivos se interrelacionen máis estreitamente, sen importar un pouco a distancia que exista duns ou outros. Esta é un pouco a definición que podemos dar recollendo a que realizou Cotarelo no 2013, non? Bueno, ao fío do que din Yannick, se nos aproximamos un pouco máis á comunicación, sin deixar de lado de todo a politoloxía, podemos acercarnos ao estudo sobre o uso de redes sociais como para políticas. É dicir, o uso das redes sociais nun sentido político. Para a investigadora María Luz Morán, a mocidade, como experta no manexo das novas tecnoloxías de información, está sendo capaz de incorporar demandas ao sistema político español. Isto é debido á incorporación ao sistema comunicativo de espazos como Facebook ou Twitter que dan lugar a novas formas de interacción social. Estas novas formas de interacción social, según Manuel Castells, o actual ministro de Universidades, di que chegan ao seu punto máis álxido de interacción cando se fala de intereses moi concretos, como pode ser a política, poden ser os gustos persoais, pero fai moito fincapé na política. Ademais, o propio Castells menciona que este espazo político está todavía en disputa. Por qué? Porque se trata dun espazo onde o éxito viría condicionado por dúas capacidades que aínda non se produciron de todo, que serían a construcción de redes e a conexión dunhas redes con outras a través da cooperación nos obxectivos e a combinación de recursos. Isto aplicado aos partidos políticos tamén podería darse aplicado a movementos sociais, a ONGs, a grupos de presión, a lobbies, podería darse a todos os actores da escena política, non? Entón, creo que é moi interesante estas dúas combinacións entre ciberpolítica e uso de redes para políticas para comprender un pouco hacia onde avanza a política. Despechamos a nosa breve sección de divulgación con estas ideas, Internet como un espacio político en disputa que comenta Adri, a xuventude como a suxeito electoral heteroxéneo que emprega formas non convencionais de participación política. Seguimos con a nosa ruta encarretando. Paramos o estudiante do Parlamento galego tras percorrer parte de Santiago de Compostela. Pensamos na súa potencia simbólica. En este punto baixa a Román Varela da nosa autocaravana para falar nunha parte con Daniel Castro, o deputado máis novo da historia da autonomía galega, integrante das filas do BNG. Nesta segunda etapa da nosa autocaravana contamos con alguén que sabe moito do tema que estamos a tratar. Daniel Castro García é deputado e é novo. De feito, cos seus 25 anos, é o deputado máis novo da historia do Parlamento galego. Benvido. Moitas grazas. Esta semana repasábamos cando nos comezara a nos a interesar a política. En que momento da súa vida comezou a interesarse polo tema? Pois, partindo da base de que na miña casa sempre se falou moito de política e eu estive mamando desde ben pequeno, penso que o tema que avivou o interese pola política, aínda que fose nun nivel moi inicial, foi as primeiras manifestacións polo decreto do plurilingüismo. Aí que aínda era un neno, a verdade, foi a primeira vez que
tomei conciencia e dixen isto pareceme injusto, isto enfádame, non me parece normal que se leve a cabo isto, e foi das primeiras cousas que avivou en min unha necesidade de facer algo por cambiar, nese caso unha cousa en concreta, pero que pouco a pouco se foi expandindo a máis sectores e a máis eidos. Acaba de comentar que na súa casa se falaba moito de política. Tivo sorte de que concordaba co as súas ideas ou era máis ben o contrario, ou como esa experiencia? A verdade é que concordaba bastante coas ideas. Meu pai xa tivo un cargo político no concello onde son, de Ribadeo, tamén con unhas cantas diverxencias que levaban a ceas algo acoloradas, sobre todo en plena puberdade, o que iso conleva, non? Pero sí que concordaba, miña nai e meu pai son nacionalistas, son de esquerdas, eu, por suposto, que tamén o son, e que, evidentemente, de alguma maneira ou outra influiu en que a día de hoxe esteamos aquí. Logo, desde esas conversas, non, a partir do decreto do plurilingüismo, comeza a participar activamente en política e o pasado ano decide presentarse nas listas do Bloque e acaba no Parlamento. E por que decidiu facelo? Pois sí, pouco a pouco estiven tendo unha maior implicación no primeiro con Galiza Nova a partir dos 18 anos, en que, por dicirlo de alguma maneira, desde os 15 ou así, xa axudaba en cousas concretas a Galiza Nova da miña comarca, a Mariña, e iso pouco a pouco en Galiza Nova teño máis implicación, chegando á Dirección Nacional, e no mes primeiro cas eleccións cerradas de abril, cando se me propón en febreiro concretamente, ir de número 2 por Lugo, e despois do estupor e da sorpresa e de un par de días pensando moi ben, tomo esa decisión de aceptalo, despois evidentemente refrendado pola organización, cun sentido da responsabilidade bastante grande e con non medo, pero con unha incertidume de por se o ia facer ben ou non. Non digo que o estea facendo ben a día de hoxe, pero polo menos esforzome a iso. Pois tomo esa decisión porque penso que ademais se non a fixese arrepentiríame toda a vida. Entrou no Parlamento. Sinte que exista algún tipo de discriminación pola súa curta idade? Desgrazadamente teño que dicir que sí. A verdade é que os comentarios paternalistas e o ton que digamos de pai ou de nai a día de hoxe segue vivo no Parlamento, non só comigo, senón con outros deputados e deputadas máis mozos tamén, máis mozos que a min non, pero mozos do Bloque Nacionalista Galego, que están entre os 27 e os 30 e poucos anos, pois sí que hai ese tipo de comentarios de que, aparte dese ton explicativo, digamos, por dicirlo dunha forma eufemística, hai moitas frases que podemos dicir que son as de ti levas moi pouco tempo aquí, bueno, mellor dito, vostede leva moi pouco tempo aquí, vostede é moi mozo, non sabe como isto, a vostede quedalle moito que aprender, que enfadan un pouquiño, ainda que haxa que manter as formas, non? Pero que iso non é importante, o importante é a mensaxe e o que podemos ver detrás diso, non? A concepción que teñen aínda moitos deputados e deputadas de que só poden facer política a ese nivel, por dicirlo de alguma maneira, persoas experimentadas con moitos anos na mesma, persoas que vayan en traxe sempre, que eu non teño ningún problema con ir en traxe, pareceme maravilloso, pero que respondan á imaxe típica e clásica do que é un político ou do que é unha política. E sí, desgrazadamente, o paternalismo está moi, pero que moi vivo no Parlamento galego. Ligado a iso, os principais informes sobre xuventude sinalan que existe unha ampla capa nese rango de idade que non se sinte representado polas institucións. Vostede síntese representado por elas? Eu non me sinto evidentemente representado por este goberno que en 12 anos non fixo máis que levar a este país a unha situación de extrema urxencia, non? Polo Parlamento, pois, a ver, traballo entre moitos lugares aí e non é, eu sempre digo mesmo, non creo que teñamos que ter unha fixación polas institucións. A institución, ou neste caso o Parlamento galego, é o punto final, é onde teñen que rematar todas as loitas, todas as iniciativas que desde o Bloque Nacionalista Galego, partindo da rúa, partindo de todos os sectores productivos, non productivos, culturais e demais, levamos a esa institución porque a canle para resolvelos e intentar darlle unha
saída democrática, e penso que ese ten que ser a concepción que teñamos da política, que sempre ten que estar partir, polo menos a xénese, ten que ser a rúa e rematar nese edificio tan bonito da rúa do Hórreo. Entón é vostede partidario tamén de formas alternativas de representación e participación política. Evidentemente, sempre digo o mesmo, cando alguén che di no, é que ti estás na política, con todo o sentido do mundo, sempre respondo, política facemos todos, política non é soamente o que se fai no Parlamento Galego, no Congreso dos Deputados ou no edificio da Casa Consistorial de cada concello. Política é calquera acto que ti faz na túa vida, porque vivir é facer política, evidentemente moi necesario tamén que non se conciba só a política como iso, porque iso leva a que como dixen antes, a imaxe clásica do político ou da política sexa unha imaxe que temos que derrubar, e de que o asociacionismo, as asociacións culturais, feministas, protectoras da lingua, de traballadores, de traballadoras de todo tipo, fan política, son igualmente necesarias que o que podamos facernos no Parlamento Galego neste caso. E cree que o Hórreo existe unha imaxe plural, unha representación da sociedade galega? A imaxe o que pode dicir, a representación dos galegos e das galegas, pois é variable. O que sí é que penso que ao longo dos anos que levamos tendo representación democrática nese edificio, non? Penso que foi bastante fixa, con pequenos cambios, digamos, contextuais. Que é unha imaxe que quizáis está moi relacionada coa imaxe que quixo crear, como ben analizabades no anterior programa, o Partido Popular Galego, recalco de galego da Galiza, de asemellalo ao que el lle interesaba. Eu penso que sí, que ten moito que ver, e por suposto que seguimos intentando día a día que iso cambie para que cada vez haxa máis asentos ocupados por deputados e deputadas do BNG, e que Galiza realmente sexa o que eu penso que quere ser, que é unha nación que ten ganas de selo, e que o é, e a súa xente así o sinte. Tamén é vostede unha persoa que realmente utiliza símbolos con certa frecuencia, é activo, obviamente, pola súa idade en redes sociais. Como é a comunicación con esa mocidade? Pois, evidentemente, claro, teño 25 anos e emprego case todas as redes sociais, intentas chegar a ela. Quizáis desde a miña perspectiva é máis fácil, porque me comunico igual ca eles, polo simple feito de ter 25 anos, pero penso que é moi importante modular a linguaxe, modular a imaxe tamén, dependendo de quen queres comunicar, e que o BNG sexa o partido máis votado entre a mocidade galega, creo que non se debe a unha casualidade, e creo que refrenda o ben que está facendo o Bloque Nacionalista Galego, polo menos neste eido. Outro mito que vai alrededor da xuventude é que, según vai pasando os anos, máis se vai dereitizando ou máis conservador se volve. E agora que está no Parlamento, imagino que ese proceso de existir que será máis agudo, está máis cerca de votar ao PP nun futuro ou cada vez é máis radical? Como se consideraría? Pregunta difícil. A ver, eu considérome radical polo feito do que pola propia etimoloxía da palabra, por dicirlo de alguma maneira, non? Son radical porque penso que hai que cambiar as cousas de raíz, que é o que significa ser radical. Isto é un tópico que se di moitísimo, non? Que a mocidade é máis de esquerdas, no caso galego máis nacionalista tamén. Eu fuxiría tamén un pouco dese tópico porque logo podemos levar moitas sorpresas. Cada vez vemos máis mocidade simpatizando con discursos fascistas como o de Vox, simpatizando co españolismo máis recalcitrante, co machismo tamén máis recalcitrante, non? E penso que evidentemente hai un grande número de mozos e mozas que son nacionalistas, que son de esquerdas, e que quizáis en contraposición a vellez galega, a xente maior do noso país, hai máis xente de esquerdas que de dereitas. Iso de que nos din de que a medida que vayas collendo traballo, te vayas vendo diñeiro, te vas facer máis de dereitas, eu penso que polo menos debería ser totalmente o contrario, que sobre todo, e desgrazadamente, debido ás
a situación laboral, os dereitos laborais que existen neste país, cada vez tiñes que ser máis de esquerdas, porque cada vez se fai ese discurso máis necesario e cada vez se fai máis visible, máis tangible, non, a necesidade dos dereitos laborais a medida de que entras no mercado laboral. No 2024 pasa vostede a formar parte do goberno da Xunta. Cal sería a primeira medida que poñería en marcha? Pois, sen dúbida, non sei se é pola vea, non vou dicir académica, pero pola vea que estudei, que é a filoloxía, sen dúbida acabar derrogarse directamente o decreto que tanto mal nos está facendo, que é o decreto do plurilingüismo, e que recentemente acabamos de ter esta denuncia do Consello de Europa que ven a dicir que casi un cuarto dos nenos e nenas do noso país non sabe expresarse na lingua propia dese país. Eu penso que estamos tan acostumados e acostumadas a escoitar noticias desto, a movernos entre cifras tan perigosas, tan urxentes como estas, que desgraciadamente estamos acostumbrados ao malo, pero que un cuarto dos nenos e nenas menores de 15 anos do noso país non saiba, non teña as competencias necesarias para falar na lingua propia dese país, penso que debería ser algo que axitase ata encendese as alarmas entre o propio Partido Popular de Galiza, que evidentemente estes datos teñen moito a ver co decreto do plurilingüismo que temos que tumbar, que seguramente ten moitas outras causalidades, por suposto, pero ese decretazo ten que ir abaixo e permitirlle a xente do noso país que comunicarse e vivir en galego as 24 horas do día coa total normalidade, que é o que buscamos, a normalidade absoluta, que é vivir na nosa lingua. Unha das bandeiras da nosa xeración a nivel político é a ecoloxía. Vostede foi unha persoa que estivo, moi vinculada, moi activa, moi próxima ás persoas que loitaron polo mantemento do seu emprego en Alcoa e en outros polos industriais de Galiza. Como se pondera a preservación da natureza ou do planeta coa conservación do emprego industrial? É algo difícil, a verdade, por suposto, e negalo sería mentir, pero penso que sempre hai que poñer na báscula, non, as dúas cousas. Evidentemente, Galiza será verde ou non será, porque o ecoloxismo ten que estar no noso ideario, e así o está, pero evidentemente ante un país tan desindustrializado e que sufriu todas as consecuencias tan directas e tan catastróficas como, por exemplo, sobre todo na comarca de Ferrolterra ou por exemplo, na Mariña, e ante un país tan feble como é Galiza no eido industrial, necesitamos que tamén eses postos de traballo se manteñan, porque Galiza está moi mermada de industria e Galiza ten que conseguir que todos os procesos comecen e rematen no propio país. Entón, nestes casos, sempre, como é o caso de Alcoa, como é o caso das Pontes, como é o caso de Ence en Pontevedra, sempre hai que combinar o mantemento do traballo coa ecoloxía, é dicir, buscar dar unhas opcións alternativas a que ese traballo pode quedar aquí nesta terra, pero tamén sen causar grandes penalidades como está a causar Ence na ría de Pontevedra, por exemplo. E xa para rematar, cales son as tres principais causas que defende ou que vostede que lle dá máis importancia, digamos? Pois iso, como xa dixen antes, porque me gusta desde sempre, é a lingua, defender a nosa lingua, afondar na idea do beneficioso que é protexer a nosa lingua e que a nosa xente fale a lingua propia do noso país. Logo, sen dúbida, a industrialización e as tres loitas que eu penso que teñen que guiar a este país, que é a industrialización, a loita no laboral, a necesidade do feminismo, que día a día, desgrazadamente, nos dá ese aviso de que as políticas feministas son máis que necesarias, a pesar que moitos partidos políticos as neguen, o ecoloxismo, por suposto, e para rematar, eu diría, a necesidade de termos moitísima máis soberanía, porque o poder de decisión é o que guía o que guía e leva a liberdade, e sen soberanía, pois, libres nunca poderemos ser.
Pois moitas grazas polo seu tempo, por subirse á nosa autocaravana e, bueno, que sepa que pasaremos a recollelo cando queira outra vez. Moitas grazas a vos e moito ánimo con esta nova idea, con este novo proxecto que penso que é moi necesario e que leva a que se fale de política tendo o núcleo en Galiza e que se fale de política galega porque, como xa comentábamos anteriormente, off the record, moitas veces enterámonos máis do que pode almorzar a presidenta da Comunidade Autónoma de Madrid ca das leis importantes que saen adiante no noso país, polo que moito ánimo e parabéns. Na parte final da nosa segunda ruta, xuntámonos todo o equipo de Carretando para falar dese tema que en realidade nos atinxe. Por unha banda temos a parte xornalística da autocaravana, é dicir, temos a Adrián Vázquez, Román Varela, Carmen del Río Ferreiro e máis eu, Pablo Rañales, e pola outra banda a politolóxica ou politóloga, que é Yannick Juncal e Julio Iglesias. Mais aló dos nosos oficios, dos nosos estudos, todos partimos da mesma idade, e tamén do mesmo contexto político-social. Entón, o comezo deste faladoiro vai por aí. Que sentides agora ao pensar na gran recesión e no 15M e se todo iso impactou na vosa identidade política? Se queres, comezamos con Adri e logo falamos un pouco todos. Eu, persoalmente, creo que sí, que comecei a tomar conciencia de que non podíamos ser equidistantes coa política, que debíamos posicionarnos a raíz do 15M. Que, de feito, a política non se facía só nos parlamentos, que tamén podíamos facer política noutros lugares. Eu creo que foi a partir do 15M cando eu comecei a preocuparme máis pola política. Sí. Por outra banda, por outros lados, outras visións, que non sei se polo lado de Román, Yannick. Sí, bueno, pola miña banda eu creo que evidentemente temos que recoñecer que marcou un antes e un despois, non? A chegada de novas forzas políticas que chegaban para cuestionar o sistema e para romper co bipartidismo e que, dende logo, pasou moita factura ao sistema político español, non nun mal sentido, nin nun bo sentido, senón que simplemente marcou un punto de inflexión. Vímoslo con todos eses autodenominados gobernos do cambio que probaron sorte nas cidades galegas e que, bueno, ao fin e ao cabo, pois acabamos descubrindo que a forza dos partidos grandes, como o Popular e o Socialista, pesa máis e bueno, siguen perdurando no tempo a pesar da existencia destas novas forzas que semellaban poñeros en cuestión. Sí, eu creo que o 15M e a crise do 2008 foi chave para despertar identidades políticas novas. Eu penso que en tempos de crise é cando as persoas teñen a necesidade de politizarse e de posicionarse, como decía antes Adrián. En todo neste campo de, digamos, falta de representación ou sentimento de falta de representación da mocidade, entra tamén en xogo un tema que para que tratemos aquí, que é a idea do representante político novo, mozo, que chega ao Parlamento, chega a institucións democrática liberal, e aí que sucede? O representante político novo institucionalízase ou mantén as súas propias visións xeneracionais, as súas propias propostas e denuncias? Que pensades nese eido? Eu, por esa parte, penso que aínda que a persona nova que chegou ao Parlamento, como persoa nova en sí, ten unha visión diferente da política, máis acorde ás súas vivencias, sí que pode ser certo que é unha persona que vai mirar máis pola súa propia xeración, pero que co paso do tempo vai acabar institucionalizándose debido ao propio desenrolo da vida institucional da política. Sí, eu estou de acordo con Julio. Creo que a institucionalización, por decirlo de alguna maneira, é un mal necesario neste sistema no que vivimos de representación. O 15M cuestionou eso, pediu unha democracia máis participativa, que a democracia non se baseara só en ir a votar unha vez cada 4 anos e elexir os representantes e a partir de aí que fixeran eles a política, pero creo que sigue sendo de algún modo ou outro desa maneira, non? Por moito que teñas moi boas intencións, se queras defender os intereses da mocidade ou de outros colectivos, é moi difícil que coa chegada ao Parlamento ou coa chegada ás institucións non te aproximes máis
cos que a xente coa que compartes bancada e te afastes un pouco da xente a que viñas a representar. Creo que eso é casi inevitable. Eu creo que con respecto a, bueno, as xeracións, ao mellor sí que conectamos con xente máis da nosa idade, pero tamén depende un pouco da súa ideoloxía ou das cuestións que plantexe. Eu, por exemplo, por poñer un caso de Rejón, non? Que é unha persoa que intenta sempre sacar temas que nunca lle sai ben, intenta sacar e colocar na xenda mediática temas da xuventude. Por exemplo, outro día sacou o tema da saúde mental, non? E non lle sai ben, pois sí que ao mellor conecto máis con esa persoa que, por exemplo, pois non sei, alguén novo que se me ocorra, pois o secretario xeral de Novas Xeracións en Galicia, Diego Gago, por poñer un exemplo, sin saber o que fai ese rapaz nin nada, non? Pero eu sei que, por exemplo, hai persoas de máis idade que poñen na palestra cuestións que nos afectan aos xoves e outras persoas que ao mellor non teñen tanto esa visión. Carmen, non sei se ti nese senso coincides con isto último. Ben é certo que cando ves a alguén novo falando no telexornal ou no Parlamento, pois sínteste identificado con esa persoa, pero ao final, o sea, ten que falar do que nos preocupa a nos realmente e atinxir esos temas. Entón, pois eu creo que é tarefa un pouco de todos, e claro que ao final tampouco hai tanta representación nova nas institucións, ou polo menos que vexamos tanto nos medios. Entón, supoño que será tarefa máis de todos. Sí, eu creo que dá na clave, Carmen, porque creo que non é só dos representantes a tarefa de construir espazos ou canles que defendan os intereses dos novos. Creo que da mocidade. Creo que temos que ser a propia mocidade a que construya espazos que sexan capaces de poñer na xenda mediática, na xenda política os nosos problemas. Poderíamos falar, por exemplo, das redes sociais como un exemplo disto, non? Os mozos coas redes sociais temos unha canle, moitas veces ao mellor non se nos escoita moito, pero temos a capacidade de poñer sobre a mesa os nosos problemas. Antes non a tiñamos. E creo que eso é a clave, construir espazos, como humildemente estamos facéndonos aquí, nos que podamos falar xente nova e reivindicar os nosos problemas. Ao mellor non chegan sempre ao Parlamento ou non chegan na intensidade ou coas respostas que nos quereríamos ter. Pero, dende logo, que fan falta espazos para que non sexa os parlamentos ou os únicos espazos nos que se fale da xente nova. Onde falades máis de política en xeral? Porque a min sí que me pasa que é verdade que as redes sociais, como comenta Adri, convertese en un espazo moi potente de conversa política. O que pasa que é unha conversa política que sí que está moi influenciada polas nosas cámaras de eco, está moi influenciada por como construímos nós o noso mundo digital. Entón, por onde atopades vos as vosas conversas sobre política? Amigos, redes sociais, familia... Eu, quizáis, onde pode parecer paradóxico, pero onde empecé a desenvolver o meu ente político foi Facebook. Aí foi onde estaba a tope co 15M, en contra da corrupción, escribía textos enormes que non sei se lía alguén, pero que era como o meu blog, non? Foi tamén onde a xente se empezou, a xente da miña contorna empezou a ver que eu tiña un interese político real, ou ainda que non tivera moita idea, que tampouco teña agora, non? Pero que sí que me interesaban esas cousas. E logo agora, pois igual sí que en Twitter, pero bueno, cada vez menos, porque é como tirar un frisbee que non volve, entón non vale de moito. Pero a mí o que máis me mola é falar sin que sexa un tópico, non? Pero cos amigos nun bar, tal, mesmo na cafetería da facultade, penso que son lugares de construción ao final, e na que seña moi pequeno e non chegues a ninguén máis, pois creo que se construe máis do que se destrue. Creo que os mellores lugares onde se pode falar de política é, obviamente, nos parlamentos, onde que a día de hoxe non se fala moito de política nos parlamentos, pero sobre todo nas universidades, tamén nos colexios e institutos, creo que se debe fomentar o debate político, porque é algo indispensable para a nosa vida. E vos vedes posible ou necesario unha rede social orientada precisamente a unha especie de debate público digital, digamos, máis sano? Porque comentaba Román, non? El comezou en Facebook, aí comezou a súa interacción con unha sorte de política digital, logo vemos que Twitter, efectivamente, como tiraron a pedra moitas veces a un lago, que caia, e, bueno, o que saia saiu. Entón, vedes posible iso? Ou sería interesante para nós unha rede social enfocada ao debate público digital?
Bueno, vista a crecente importancia das redes sociais, supoño ou penso que estender a política ou atopar vínculos ca política dende as redes sociais é moi importante. Agora ben, temos que buscar o xeito de facelo de maneira correcta, non? E non volver a caer nos mesmos erros do pasado, onde aqueles que teñen un maior altofalante máis razón teñen, e onde aqueles que teñen maiores medios máis razón ainda teñen, non? O cal é difícil de crear isto, pero sí é interesante e seguro que chegarán propostas, e sobre todo as propostas non por parte de expertos que leven moitos anos traballando neste eido, senón propostas dende a xente nova que cada vez vive máis ao día coas novas tecnoloxías e vai a propoñer estas cousas porque son máis necesarias que a mí. Carmen, pola túa parte, como ves, como foi isto das redes sociales, o teu impacto, incluso isto da unha rede social pública, digital? A ver, eu sempre falei máis de política de cara a cara que por redes. Sempre na miña casa sempre se falou bastante de política por parte da miña nai, sobre todo, eu adentraba máis nos debates que tiña ela nos bares, ainda que non tivera moito que decir, pero bueno. Ca chegada das redes, pois, a ver, eu nunca fun de andar respondendo tweets, tal, sí que me teñen respondido algún, pero bueno, eu creo que Twitter é o que dicía Román, por exemplo, que cada vez a min polo menos cústame máis publicar un tweet, porque ves todo cheo de xente respondéndose, faltando os respetos, sen argumentar, sen ningún tipo de debate sano, todo super turbio. E sinceramente, vendo o panorama de Twitter, cóstame pensar en un espazo en internet que sexa pois máis tranquilo polo menos, pero bueno, creo que sí que sería interesante, non sei, a través de algún tipo de plataforma pois de audio ou así, que ao mellor pode ser máis calmado, pero bueno, a través da escrita pareceme bastante complexo, verdad? Bueno, eu tirándome un pouco pedras contra o meu tellado de antes, quero dicir, para min as redes sociais, eu penso que, como decía antes Adri tamén, que democratizaron un pouco os temas e do que se fala, quero dicir, porque ao final os medios, que montaba o medio, pois quen tiña caros, que decir, aquí ao final falamos un pouco todos e poñemos os temas encima da palestra que nos interesan a todos, inda que pois, nos cortemos e tal. Eu creo que son suficientes as redes que temos para tecer, o sea, ao final non é en si a plataforma, senón como se usa, quero dicir, eu creo que non faría falta darlle, crear nada, senón que con darlle un bo uso ás plataformas que sería suficiente. Por outra parte, engadir, por exemplo, eu que sei, pois incluso en TikTok se hai bastante, o sea, ves a xente nova que está moi politizada, é dicir, eu podo pensar a mellor en 20, cando teñamos 20, e ninguén falaba de política. E ves agora os nenos, non nenos, a ver, xente de 13, 14 anos, pero que causas potentes como a ecoloxía ou o feminismo, que son as grandes causas deste tempo, pois están tratadas en profundidade ou sin profundidade, pero están tratadas. En o tocante o activismo digital de maneira xeral, non sei que opinión tedes sobre esta, precisamente, o activismo digital, a certa presión a través do ciberespazo, os rasgos positivos, os rasgos negativos, Adri, por aí? Bueno, eu creo que é moi positivo, non? Que se construan novas formas de participación política, dende logo eu vou estar sempre de acordo con eso, e logo penso que o feito de que xurdan activismos a través da internet, de activismos digitais, tamén rompen un pouco ese mito de que para participar na política teñas que estar nun partido, teñas que afiliarte a unha formación política, e non poidas, por que non vas poder facer activismo a través das túas redes sociais defendendo unha causa na que crees, como pode ser o feminismo ou o ecoloxismo, sen estar suscrito a un partido. É certo que invita a ser pesimista todo, non? O que vemos, os cortes que vemos en Twitter no Parlamento, os que reciben máis RTs ou máis notoriedade en Twitter ou en Facebook, invita a ser pesimista. Non obstante, creo que antes nós, como xente nova que somos agora, estamos falando, só poderíamos ser receptores dunha mensaxe, e aquí, aínda que nos estén escoitando mellor nosos pais só, estamos emitindo unha mensaxe política. O sea que ao final, agora imos con Román, que o futuro estará marcado pola construcción de patrones de ciberactivismo, en certa maneira, incluso de comportamento digital vencellado coa política. É un pouco esa idea. Román, non sei que... Iba a engadir que a pandemia deixou patente que realmente o sea,
as persoas que ao mellor deixaban de lado a parte digital ou a ciberpolítica, queda claro que ao final pois tocounos facer política nas redes, tocou facer cousas online, que decir, ao final non era só, é dicir, non antes era non está a loita non está no Parlamento, está na rúa, e ora aparte de estar tamén na rúa, tamén está nas redes, quero dicir, temos que ocupar, o sea, ao final a política ocupa todo, entón como a nosa vida se está a desenvolver principalmente polas ondas ou tal, pois temos que ocupar tamén eses espazos. A ver, eu sinceramente penso que é un tema bastante complexo, non? Sobre todo polo que dicía Yannick, no sentido de que calquera se pode esconder detrás dunha icona. Ao final coñecemos, eu que sei, o trumpismo, por exemplo, ou así, empregaron prácticas na rede, en Twitter e tal, que ao mellor son bastante cuestionables, non? Para conseguir votos e demais. Pois, ao final parece un tema moi amplio, moi difícil, sí que creo que é positivo, porque calquera, ao mellor, tamén axuda a que a xente participe en política, a xente que ao mellor non saía ás rúas, sí que tuitea sobre pois, calquera tema que lle poida importar ou comparte unha noticia. Ao final, calquera cousa que fagas a través da rede vai chegar a algún seguidor que teñas. Da man deste ciberactivismo digital, non, que estamos comentando, tamén hai outro tema en riba da mesa. Temos, por un lado, o activismo digital, pero tamén temos un problema de representación, que é o que falábamos ao comezo do faladoiro, da xente nova, é dicir, non se sinte representada nas institucións democráticas liberais, según os propios datos que hai dos diferentes estudos. Aí hai un tema moi importante, que é de cara ao futuro, tanto da nosa xeración como das que veñen. Que pensades que pode pasar? É dicir, tendo en conta a nosa perspectiva xeracional, tendo en conta como se comporta a mocidade, a situación actual de desgaste das institucións é un caldo de cultivo para a construcción de discursos ecoloxistas, para que entre o neofascismo nas diferentes institucións democráticas para implosionalas. Como vedes esa situación? Bueno, eu penso que o que se pedía no 15M era máis democracia, precisamente creo que a crisis da representatividade chega porque debe haber máis democracia, non, como dicía ao principio do faladoiro, non pode basearse todo en ir a votar cada 4 anos só, non? Creo que debería haber un profundamento nese concepto de democracia, non? Das democracias liberais, e se non se produce, pois non somos futurólogos, pero dende logo que está aberto o espazo a que xurdan novas tendencias totalitarias, incluso, que implosionen as institucións por dentro. Eu non son futurólogo tampouco, pero eu teño claro que se vai deixar a xente atrás, a maioría social, como na crise do 2008, o que pode pasar e vai pasar é que o fascismo colla moita máis forza e acapare ese descontento social que no 2008 acapararon novas forzas políticas, que agora están en decadencia, non? Pero, bueno, gústame, o sea, eu creo que se abre ahora un novo horizonte logo da crise da COVID que, bueno, vai ser devastador, xa está sendo, pero espero que se abran novos espazos e novas ventás para que a xente poida participar e confío plenamente nas xeracións futuras e na nosa, porque para construir pois en vez de que pase o fascismo, pois que pase o ecoloxismo, que pase o feminismo e que pase todo a bo e parar o outro que se queda atrás. Me parece que tamén hai un reto, non? Que está moi ben sellado co que estamos comentando da introducción da tecnoloxía, que ese ideal ou ese soño que ás veces hai, que é o da democracia digital ultra participativa, que xa non sexa só unha democracia representativa, senón ultra participativa, e creo que é algo tamén que vai ser un reto bastante potente de cara aos próximos anos, máis alá da posible introducción do neofascismo ou non, é dicir, a transformación dunha democracia liberal clásica ou unha democracia liberal moi digitalizada ou unha democracia digital sen o liberal. Hai que irse adaptando a eso porque penso que é o futuro. Porque tamén, no que, como dixen antes, penso que se hai máis democracia, hai menos autoritarismo. Entonces vai ser algo que nos beneficia a todos. Porque, como tamén dixo Adrián antes, a democracia non é só votar cada 4 anos. Hai decisións importantes dun país que a xente debería votar de maneira máis directa. Canta máis democracia, mellor. Pois se o que
as persoas poden comentar nas redes, calquera persona, que xa non é só nos medios de comunicación ou nun espazo pechado como o Parlamento, pode chegar a, as institucións políticas, pois pareceme algo moi importante que está claro que é o camiño, e que incluso pois xa estamos vendo a día de hoxe, con movementos como, non sei, o Black Lives Matter, por exemplo, que foi moi importante, tivo un impacto tremendo a nivel mundial. Para ir pechándome o faladoiro, a pregunta que ahora imos encarar é, mirando o futuro, brevemente, se a vosa mirada vai cara aos primos, irmáns, os máis pequenos, a xente máis nova que tedes preto, como vedes esa situación? Comentaba Román, é que a xente máis nova, incluso que ven por detrás, ten TikToks políticos, se ten unha conciencia política, que pode ser dunha forma ou outra, pero aí está. Como vedes esos 5-10 anos de distancia que temos xa no lombo? Bueno, eu creo que efectivamente, creo que cada vez a sociedade está máis politizada, a xuventude está máis politizada, creo que é síntoma en parte de que cada vez temos máis acceso á política, cada vez máis acceso desde máis pequenos ás redes sociais, e tamén máis acceso a ter acceso ao discurso, é dicir, a encabezar un discurso, a iniciar un discurso. Antes non, cando éramos máis pequenos, ou incluso xente xa das xeracións máis maiores que as nosas non tiñan esa facilidade para iniciar un discurso. Entón eu creo que sí, que efectivamente existe, e que, como dicía Román ao principio do faladoiro, vémolo en TikTok, vémolo en Facebook, vémolo en Instagram, vémolo en Twitter, e en 20 non o veíamos así. Entón eu creo que sí, que efectivamente está máis politizada, e creo que toman partido na política antes do que tomábamos nós e do que tomaban os que somos maiores que nos agora. Sí, e tamén eu penso que a aparición das redes sociais, ao mellor nós cando éramos pequenos queríamos entrar no tema da política nunha conversa familiar, que ao final era o espazo no que máis se falaba, pois ao mellor decíanos, pois cala, ti desto non sabes, ou esta dos maiores, ou tiñas que xogar ao outro lado. Ora ti tes o teu perfil en donde sexa e podes decir o que che dá a gana. E se tes outra persoa que che di o mismo, aparte ti antes pois estabas na tua burbulla. Ora, vai que decir, na tua burbulla, nun círculo próximo e cercano e tangible. Ora, sabedes con quen fa, que decir, hai máis posicións, máis información tamén. E logo eso, non sei se en base ao 15M, pero eu creo que sí, que baixou a idade media no Parlamento. Quer dizer, hai moita máis xente nova, menos xente maior, porque, o sea, igual é unha imaxe que teño na cabeza, non? Pero ti antes, ao mellor, pensabas no Parlamento e pensabas en señores sentados que levaban aí 20 anos. E onde ti pensas no Parlamento, e xa hai unha imaxe máis plural. Hai máis mulleres, máis xente nova, persoas racializadas, non sei, hai máis pluralidade, máis diversidade, e igual iso dá pé a que haxa un maior sentimento de representación. Pois moitas grazas, Román, e grazas tamén a todos vos, rapazada, a este equipo de Carretando. Pechamos o faladoiro e eu marcho rapidamente ao volante, porque estamos a piques de rematar a segunda viaxe. Despois do noso faladoiro adentrámonos no Campus Vida. Pasamos por diante dunha escola infantil, Praza 8 de Marzo, Parlamento Galego e agora este espazo. Penso no futuro, aínda sendo mozo, penso nas próximas xeracións, nas que veñen por detrás de min. Eso podo preguntarme, porque sempre teño máis preguntas que respostas, como será este mesmo programa dentro de 10 anos.